A Xunta desenvolverá en Ourense un programa piloto para a adquisición de locais en desuso que serán transformados en vivendas protegidas. A conselleira de Vivenda e Planificación de Infraestructuras, María Allegue, avanzaba esta nova iniciativa na súa visita hoxe ás obras de construción de 64 novas vivendas de promoción pública en Cambedo da Raia. Faremos este proxecto piloto de oferta pública de adquisición de baixos en desusos para convertirlos en vivendas accesibles, dignas, que serán calificadas como de promoción pública e adxudicadas a inscritos en rexistro de demandantes exclusivamente nesta cidade de Ourense. E por qué? Porque é a capital de provincia onde menos estamos a construir, porque é onde menos solo tenemos. Esta nova proposta súmase ao proxecto tamén de máis de 1.600 vivendas planificadas no entorno do 21. Os prazos que manexamos con esas modificacións normativas que fixemos telo aprobado xa a mediados do ano que ven, do ano 26, para iniciar todo o proceso de redacción dos proxectos de urbanización e simultanear, no seu caso, unha vez que empecemos a urbanización coa edificación. O horizonte temporal que manexamos é que no ano 27 e 28 podamos xa licitar, concursar ese solo ali disponible para a construción de vivenda, tanto vivenda protegida, un 80% de vivenda protegida e dese 80% o 20% será para a construción de vivenda pública, é dicir, pola propia administración, e o 20% restante para a vivenda libre, para esa conexión entre todas as tipoloxías de vivenda.